decía Bertolt Brecht, que considerar las cosas dándoles importancia a su lado transitorio es un buen sistema para reanimar a los explotados. Claro que non modificamos a estrutura de dominación capitalista, pero alguén cree que sin Ferrol no 72, que sin Vitoria, que sin as protestas masivas do ano 76, os niveis de apertura tolerados por a clase franquista ou neofranquista ou autofranquista ou francocracia, que chegaríamos aos mesmos niveis? Pois... Sabemos todo o mundo, ademais, que Meirás non é calquera batalla, porque Meirás é un símbolo, non é un símbolo do poder franquista, ese símbolo da residencia de verán do dictador, e que lembrade que aquí, por exemplo, enchía as páxinas do Ola e as portadas do Ola. A sentencia está ten un contido emocional. E eu creo que eso é positivo. Repito, cando digo preocupante, é porque todavía queda recorrido. Que temos persoas necesarias, que foron moi necesarias acompañando todo este proceso, pero temos persoas imprescindibles.